Noia quenta motores para a súa festa grande. A 21ª edición da Feira Medieval contará con importantes novidades, coincidindo co 850 aniversario da Carta Fundacional da Vila. Con 21 anos e co 850 aniversario, pois, o Concello non podía deixar pasar este ano sin facer algo, crear algo xusto para esta festa, non? Creemos que este desfile de antorchas que o ano pasado tamén funcionou, pois que queríamos un pouco recordar a historia de como viñan eses visitantes peregrinos de fai moitos anos e chegaban por mar e despois collían e iban cara a Santiago polo antigo camiño de Santiago, que espero que nos recoñezan canto antes mellor, non? Entón, o ano pasado fixemos ese desfile que funcionou ben, de feito había moitas antorchas e a xente demandaba máis porque queren participar deso que sería algo xa noso. Este ano que queremos é combinalo con un espectáculo audiovisual e de danza que fará a Escola de Danza Oitos, un espectáculo creado audiovisual e de danza, como digo, que será diante do Concello e que faremos o sábado con ese desfile de antorchas e tamén o domingo onde se farán 2 pases. Ademais do amplo abano de actuacións e espectáculos, as rúas do casco histórico converteránse nun auténtico mercado medieval, con máis de 150 postos de artesanía. Haberá tamén unha zona dedicada á exhibición dos oficios tradicionais. Necesitaba algo tamén da nosa historia para realmente empezar a facer a nosa, non? Creo que o ano pasado intentamos reforzalo con todos os artesanos, non queremos que sea unha festa gastronómica, desde fai 2 anos estamos intentando e estamos dando un volco a todo eso. De feito, este ano hai en torno solo a 20 postos de alimentación. Creo que o estamos conseguindo, xa que de 150 postos, que 130 sean artesanos, ademais de todos os talleres que temos, do herrero, de lana, de tecedoira. Nesta edición, a feira tentará afondar aínda máis nas raíces da vila, dando un papel relevante aos gremios, unha parte fundamental da historia de Noia documentada a través das laudas que alberga a Igrexa de Santa María Nova.